Fai frío. Non digas que fai frío, nin que fai calor. O verbo facer non se emprega con fenómenos do tempo. O correcto é empregar o verbo ir. Así que estes días vai moito frío e non fai moito frío. Vai un frío que pela, pero pasa o mesmo ca calor. Vai a calor que ía na praia, e non vai a calor que facía na praia. O facer frío e facer calor ven do castelán hacer frío e hacer calor. E como será en portugués? Apuntamento lusófono. Pois nin ir nin facer. En portugués usas o verbo estar. Está frío ou está calor. Dígocho eu.